Bueno, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar inicio ao pleno en primeira convocatoria do 26 de outubro do ano 2021 ás 20 horas. Excusar antes de nada a concelleira do Partido Popular, Beatriz Deus, que non pode asistir hoxe. E nada, empezamos polo primer punto do orde do día, que a aprobación inicial se procede do ditame da modificación da ordenanza fiscal número 15, reguladora de tasas por ocupación de terreos de uso público local con mesas, cadeiras, tribunas, tabuados, quioscos e outros elementos análogos con finalidade lucrativa. Empezamos ca primeira ronda de intervencións. Señor Rodríguez, ¿no? ¿No? Señoradores? Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boa tarde. De BNG imos apoiar esta modificación da ordenanza. Xa non é a primeira vez que ven a pleno modificar a ordenanza para que os hostaleiros se vexan beneficiados despois do ano que pasaron, máis de un xa, pois consideramos que é unha medida necesaria e beneficiosa. Pero sí que queríamos apuntar tamén que despois xusto de estarmos encerrados pola pandemia da COVID, no primeiro pleno que houve, o grupo do Bloque presentou unha moción na que se recollían bonificacións exencións de tasas e impostos, non só para os hostaleiros, sino para outros grupos e para outros colectivos deste Concello. E gostaríanos que se tiveran en conta tamén eses sectores afectados. Por exemplo, non vimos que se bonificara ou que se quitara o imposto de actividades económicas a algúns autónomos. Ocórreseme, non sei, na Praza de Abastos hai postos que pagan os impostos por estar, que non son da alimentación, e que non se lle veu beneficiado, nin se redundou en ningunha exención de impostos a esa xente deses sectores. Entón, en cumprimento da moción que se aprobou aquí por unanimidade presentada polo BNG, pois gustaríamos que a parte do sector hosteleiro, pois que tamén que se tiveran en conta a todos eses grupos que se viron afectados pola pandemia. Gracias. Moitas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. En este primeiro punto, o que se pretende é a modificación da ordenanza fiscal número 15 que regula a tasa de ocupación de terrenos de uso público. Como xa se fixo en parte do 20 e na maioría do tempo do 21, o que se pretende é suspender o cobro da tasa de terrazas para contribuir desta forma a axudar a paliar, como ben decía a compañeira, a fenda económica que na hostelería provocou a aparición da crise sanitaria da COVID-19. Ca aprobación inicial desta modificación da ordenanza fiscal, a redacción da disposición adicional terceira queda redactada da seguinte maneira: queda suspendida a aplicación dende 1 de xaneiro e ata o 31 de decembro do ano 2022 do epígrafe 1, mesas, cadeiras, tribunas, taboados e outros elementos análogos do artigo 5, cota tributaria e tarifas desta ordenanza, o que ven a significar a suspensión do cobro de terrazas de hostelería para o ano 2022. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor turno, señor Ruiz, ten a palabra. Buenas tardes, noites a todos. Moitas gracias, señor presidente. Nos, Grupo Popular, vamos a votar a favor. É evidente que non é a nosa proposta que habíamos feito nas mocións de finales do ano pasado e principios deste ano, porque abranguía máis impuestos, o IBI en caso de que foran propios os locales dos autónomos e dos empresarios, o lixo, que pagan unha cuota moito máis alta, reducción a auga, sumidoiros e outros tasas, como pode ser reformas necesarias para adaptarse ao tema das instalacións, no tema do COVID, a reducción das licencias. Parte que non habría que tomar máis medidas. Nos tínhamos unha proposta no remanente de axudas tamén, era mellorable, que é moito mellor que a que vostedes presentan. É necesaria, ten os seus beneficios, ainda que non é a óptima, pero, máis vale algo que nada, por lo tanto, nos vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben,
Efectivamente, tampouco a nós nos parece suficiente a medida e por eso se está a traballar na habilitación de un plan que permita incrementar as axudas a distintos sectores que resultaron afectados pola pandemia e que, bueno, resultaron afectados económicamente, non? En particular durante a etapa do confinamento. Logo, nos próximos días faremos público, daremos a coñecer ese plan que ven a complementar esta medida que é necesaria, que é prioritaria e que ademais era un compromiso que se había adoptado. Nada máis que decir. Votamos a favor. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra, segundo turno. Sí, gracias, señor presidente. Desde Iceboiro tamén vamos a votar que sí, xa que estamos de acordo ca condonación de pagos a este sector e, bueno, todo é pouco para poder botarlles unha man a hostelería. Gracias. Moi ben. Señora Dores, ten a palabra. Sí, bueno. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, igualmente, dende o noso grupo, imos a apoiar a proposta. Cremos que este foi un ano e medio, xa camiño de dous, moi duro para o sector da hostelería, para o sector do comercio, para os autónomos, e calquera medida que permita, pois, de algún xeito, aliviar os problemas que teñen, pois entendemos que é imprescindible adoptar nesta corporación municipal. Nós tamén, no primeiro pleno que se celebrou, unha vez rematado o confinamento, tamén traíamos un conxunto de propostas. Unha era esta, como a que se está traendo hoxe aquí, pero tamén había un conxunto, unha batería de propostas que, precisamente, agora ca nosa participación dentro do goberno, que entendemos que permite axudar tamén a elaborar ese plan do que están falando algúns dos compañeiros do goberno e poñer o noso grao de area para poder poñelo e impulsalo o máis axiña posible e da forma máis eficaz. En particular, algo que tamén nos preocupa especialmente é ter en conta tamén, ademais do sector hosteleiro, comercial, pero tamén as persoas que traballan en eses sectores, as persoas, os traballadores e traballadoras dese sector, que teñamos moi claro que deben de garantirse en todo momento as circunstancias e as condicións laborais que deben de rexer a relación laboral en estes sectores. Entón, evidentemente, imos a apoiar esta proposta e colaboraremos dentro do goberno para impulsar este gran proxecto que se está traballando de impulso e de dinamización económica e de desenvolvemento do noso concello. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención, ¿no? Señor Ruiz, ¿no? Señor Dieste, segundo turno, ¿no? Muy bien, si les parece, pasamos a votación. ¿Votos a favor? Vale, queda aprobado por 16 votos a favor. Muy bien, pasamos ao punto número 2 do orden do día. A aprobación se procede do ditame do proxecto para a renovación dos vestuarios do Polideportivo e Piscina Municipal de A Cachada e solicitude de subvención á Diputación Provincial da Coruña. Primer turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, consideramos... Non sei se escoita. Sí, perdón. Consideramos que é unha obra prioritaria. A piscina converteuse xa desde fai anos en un servicio imprescindible para todos os veciños e entendíamos que non podía seguir esperando a reapertura ou un plan adiado que nos permitise traballar con plazos fixos, que nos permitise reabrila, ademais, en unhas condicións non só dignas, sino óptimas, para que os usuarios, como diga, podan disfrutar dela, podan facer toda esta serie de adicacións que viñan tendo no ámbito deportivo, na piscina tamén. Bueno, o que creo que é de celebrar que por fin lle veamos para diante a isto
e que acabemos de poñer operativo o servicio que considero pois será máis en breve plazo. Nada máis, vamos a apoialo. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ¿no? Segundo e primer turno, señora Torrado. Sí, a palabra. Sí, bueno, eu vou explicar un pouquiño en que consiste o proxecto de renovación integral dos vestiarios da piscina municipal, que é o que estamos aprobando hoxe aquí. É un proxecto que ascende a 276.000 euros, un proxecto ambicioso, un proxecto que permite dar unha resposta integral ao funcionamento da piscina polideportivo da Cachada. Consiste en 4 actuacións ao arranxo dos vestiarios que dan acceso á piscina municipal, o arranxo integral tamén dos vestiarios do pabillón polideportivo e tamén os adicados ao uso externo, ao uso exterior, ao uso de visitantes e tamén ás persoas que exercen de adestradores e o personal de arbitraxe. É un proxecto imprescindible para poñer en funcionamento a piscina municipal dentro dun conxunto de actuacións que melloran amplamente o que en este momento vai a ser a piscina complexo polideportivo municipal, que ademais o imos asumir en caso de non conquerir unha subvención que temos tramitada diante da Deputación Provincial, que buscamos conseguir 150.000 euros para sufragar esta actuación, pero que acometeremos de igual xeito con recursos propios en caso de que esa subvención non chegue a bo porto, porque é algo imprescindible, é algo que tamén temos establecido dentro do Goberno como unha actuación prioritaria, imprescindible e que debe de executarse a maior brevidade posible e que neso estamos traballando, en poñela en funcionamento, en dotar das condicións óptimas do servicio como ben se merece, e eu creo que despois de facer esta gran intervención e as distintas que se levaron a cabo durante este tempo, pues, teremos un complexo deportivo, de polideportivo e de piscina íntegramente renovado e que cumpla coas expectativas que en este momento require o pobo de Boiro e a práctica deportiva na piscina e no pabillón municipal. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, primeira intervención, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois, como acabamos de escoitar, é unha obra necesaria, dende o BNG tamén imos apoiala. O que sí que temos que achacar é un pouquiño unha falta de previsión ou de mala xestión por parte do Goberno. Non é de recibo que, despois de 2 anos a piscina pechada por obras, e agora que remataron esas obras que se iniciaron daquela, pois que empecemos que estemos aprobando novos proxectos, cando isto xa sabía que era unha necesidade. Entendemos que xa tiña que estar contemplado e xa podían estar as obras rematadas se houvese unha previsión eficiente. Por outro lado, hai un incordio para a veciñanza que se ten que ver desplazada a outros complexos deportivos, a outras piscinas de fora do noso municipio. E por outro lado tamén vai a acabar a legislatura e ainda non sabemos cal vai a ser o modelo de xestión dese complexo. Entón, claro que estamos a favor desa obra, claro que é necesaria, pero entendemos que tiña que ser antes, a xente non pode estar sin poder disfrutar dunhas instalacións 2 anos e aínda o que reste, e non podemos estar a estas alturas sin saber aínda que tipo de xestión vai a levar ese complexo deportivo da piscina da Cachada. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, un pouco por aclarar este último punto que dixo aquí a compañera do BNG, ainda que, bueno, xa se dou unha explicación das obras que se van a cometer. A ver, a piscina, evidentemente, estuvo pechada cando foi do tempo de pandemia e cando as condicións sanitarias o permitiron, foise aperturando paulatinamente como o resto de instalacións deportivas. Primeiro fixo uso da mesma o club de voleibol, e despois, a continuación, atendemos a solicitud do Club de Natación para tamén
facer uso da instalación. Foi en ese momento, cando o Club de Natación comeza a facer uso da instalación, cando aparecen unha serie de danos, de desperfectos, dos que non se tiña constancia. Hai unha serie de filtracións que todo indica que emanan dos vestiarios da piscina, cousa que antes non viña sucedendo. Entonces, en ese momento, hai que tomar unha decisión sobre se procede ca reparación das filtracións ou se adoptan outra serie de medidas, como en este caso estamos a plantear, é unha renovación total dos vestiarios. A hora de tomar a determinación, bueno, pois, valóranse a situación na que se atopan a día de hoxe os vestiarios. Tuvemos xa que con personal municipal retirar na súa totalidade os falsos tetos. Nós xa sempre manifestamos que o alicatado que presentaban eses vestiarios, bueno, pois a elección dos materiales non era a máis idónea. Había defectos, según nos indican os técnicos municipales tamén, en cuanto á distribución dos propios espacios, e, bueno, todo eso axudou a que pola nosa parte se tomase a determinación de non actuar sobre a reparación dos vestuarios e si sobre unha remodelación total dos mesmos. Entonces, por eso, planteamos aquí o proxecto que estamos a plantear. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Bueno, eu entendo que neste punto número 2 o que se aproba é o dictamen sobre o proxecto que nos require o que é a Diputación, non? Para que o proxecto sea susceptible de... E a solicitud... E a solicitud de ser susceptible o proxecto de subvencionar, non? Efectivamente, sí. Como un requisito, vamos. Nos, evidentemente, temos algunha experiencia boa, porque ao final foi mala, foi boa, porque hemos ganado un pleito a un fondo de inversión. Habíamos posto en unha picota este grupo de inversión, e seguindo e acciona tamén a inversión de máis de 100.000 euros en temas como estes que decías de filtracións de agua, que existían dentro da piscina, entraban a chorro nos tellados, falsos techos todos novos, techo da piscina que, bueno, durou o que durou por efecto do cloro, a pista de parque de voleibol toda nova, etcétera, etcétera. Eu creo que é unha piscina que vai para, creo que se inaugurou no ano 2002, Lamas e Fraga, bueno, ten 19 anos. Eu creo que é importante que se volva a reparar. Nós tamén os vestuarios habíamos reparado, alicatado, pintado no seu momento tamén, pero evidente onde hai moitísima humedad, moito cloro, vemos que o terreno non é propicio, o nivel que ten por debaixo da carretera, todas as vaguadas van hacia ali, as filtracións van aparecendo, porque a obra vai decaendo, evidentemente, por o tempo, a súa vida útil, e nós vamos a votar a favor de que vaya, evidentemente, con todos os requisitos á Diputación para que lle bote unha man ao Concello de Boiro para o servicio dos usuarios. Pareceme un pouco excesivo o presuposto, pode ser motivado, a mellor, non o sei, igual me explica por un segundo turno o señor Ruiz, 276.199,91 euros, cando, bueno, xa hai paredes, xa hai suelo feito, divisións, etcétera, etcétera, pero, bueno, miraremos con lupa a ver como va eso. E nada máis, nós vamos a votar a favor, un meniño que non morra de pequeno, por lo menos que medre. Moi ben, moitas gracias, señor Dieste. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, señor García, ten a palabra. Sí, nós tamén vamos a apoiar este punto, o que xa dudamos despois de tantos parches, si vale a pena seguir facendo estas actuacións ou facela nova, pero bueno, si vamos a apoiar este punto. Moitas gracias, señor García. Segundo turno, señora Torrado. Sí, bueno, efectivamente se fixeron moitas inversións, incluso durante este tempo, están valoradas en 200.000 euros as actuacións que se fixeron durante este tempo, donde se actuou nas melloras das cubertas, nas melloras dos falsos teitos, maquinaria, graderío, iluminarias. Efectivamente, é unha actuación integral que busca dar unha nova imaxe e unha nova eficiencia e funcionamento da piscina municipal. E sí que é certo, porque además eu son consciente que foi un dos acordos que adoptamos en conxunto, de forma coordinada
dentro da configuración do novo goberno é que lle tiñamos que dar unha prioridade total e absoluta á gestión da piscina municipal, tanto en estas actuacións que estamos presentando hoxe aquí, como tamén na búsqueda dun modelo de xestión que en este momento xa se está xestionando no uso que se lle está dando, como indicaba o compañeiro Luís, de dar servicio ao pabellón municipal do Club Voleibol Boiro ou tamén o Club de Natación Boiro se está gestionando directamente polo propio Departamento de Deportes e do persoal adscrito de mantenimento mesmo e hai que buscar un modelo que sea integral, que se teña en conta as necesidades deportivas do Concello e que principalmente se centre en dar un servicio integral, eficiente tamén, pero sobre todo eficiente deportivamente. É dicir, que poñamos diante os intereses deportivos, que poñamos diante as persoas, que poñamos diante a xente a outro tipo de cuestións. Neso é no que estamos traballando, fan falta todas as mans do mundo, fan falta todas as mentes do mundo, fan falta os grupos da Corporación Municipal para sacar ese modelo que permita xestionar a piscina municipal priorizando o interese deportivo do noso Concello. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, si ten a palabra. Simplemente apuntar que sorprende que se diga aquí que os problemas dos vestiarios que xurdiron agora a raíz das outras obras que se fixeron, cando os problemas nos vestiarios xa levan anos estando aí presentes. De feito, nós xa na anterior legislatura, non sei se recordan os señores do PP que estaban no goberno, xa se lle ten presentado unha moción para que se arranxara o complexo deportivo da piscina as deficiencias na que se incluían tamén os vestiarios. Creo recordar que houve tamén unha recollida de asignaturas por parte de algúns usuarios que demandaban precisamente tamén mellores nos vestiarios. Entón, sorprende que agora pois que este goberno diga que o problema dos vestuarios que apareceu precisamente agora de repente cando se iniciaron as outras obras. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. O que aparece agora son filtracións, evidentemente. As malas condicións que presentaban os vestiarios son coñecidas desde fai xa moito tempo. Simplemente por puntualizar o tema da Diputación, que lle estamos a solicitar o 54% do total do proxecto, e que o propio presidente é coñecedor xa das condicións que presenta esta piscina, porque se lle mostrou, cando veu a coñecer o resultado final das obras dos falsos teitos do vaso da piscina, se lle fixo mención a que a piscina adolecía tamén de facer outra serie de obras e de modificacións, co cual nos queremos aproveitar agora que as vamos a levar a cabo para facerlle recordar ao propio presidente aquela visita e que teña a ben contribuir co Concello de Boiro para levar a cabo este proxecto. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Ceste, segundo Nada, turno. solo recordar ya a señora de Benegá que sobre o que pasa que foi na primeira nosa legislatura, aparte de que tuvemos un lío tremendo de máis de 500 días luchando con unha empresa moi potente, arreglamos os vestuarios, os pintamos, os adecentamos, tanto os da piscina como os que utilizan normalmente o clube de voleibol, a requerimento deles, ao gusto deles, nesa piscina, que é un proxecto singular, e digo singular entre comillas, porque non se pudo tocar en máis de 10 anos, porque o arquitecto era moi bo, pero resulta que non era tan bo. Estamos gastando un montón de pasta, porque gastamos máis de 300.000 euros na piscina municipal, incluindo os tellados, filtracións, a sala de máquinas, o vaso, paredes, etcétera, etcétera. O proxecto saleu como saleu, e, nós actuamos, evidentemente, desde que nós actuamos, eu creo que deben ir xa 9 ou 10 anos. Evidentemente, se sumamos esos 10 anos a renovación que fixemos nós, cando leva 9 anos, evidentemente, os vestuarios, sí. Ora, o problema grave que hai que solucionar eu das filtracións, evidentemente, porque as filtracións veñen a deteriorar, ter un impacto importante sobre o resto das instalacións. Nos vamos a votar a favor, nos fixamos o noso traballo, nada máis, discrepando un pouco da postura do BNG.
Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar a votación. Votos a favor? 16 votos a favor, polo cal queda aprobada esta moción. Pasamos ao punto, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, a aprobación inicial se procede do ditame do expediente de modificación de crédito, expediente de reconocimiento extrajudicial de aprobación de varias facturas da OPAS 2020 por un importe de 244.047,60 euros. Primer turno de intervención. Señor García, señora Torrado, señora Suárez, señor Ruiz, ten a palabra. Bueno, traemos en este terceiro punto, unha vez máis, o expediente de modificación de créditos para dotar de financiamento ás facturas que quedaron pendentes de pago do ano pasado, do ano 2020. Xa se trouxo nun expediente de modificación individual alá polo mes de marzo, creo recordar, e se despois se trouxo aparellado tamén o orzamento presentado no mes de xuño, naquelas dúas ocasións non saleu adiante e agora pois traémonos unha vez máis para intentar corresponder con estes proveedores que teñen feito o seu labor que se lle solicitou para este Concello e todavía a día de hoxe pois carecen do abono deses traballos, non? Trátase de facturas, por facer o recordatorio unha vez máis, que carecían de partida orzamentaria durante o ano 2020, que tiñamos prorrogado o orzamento do 19, e tamén aquelas facturas que, ainda que presentadas no ano 20, pois non se foi quen de xestionar o seu pago na anualidade anterior, e a normativa actual indica que a forma de proceder con estas facturas é esta, proceder con a modificación de crédito para poder financiar o pago das mesmas. Moitas gracias, señor Ruiz. Primer turno. Sí, ten a palabra, señor Dieste. Vale, nos vamos a votar evidentemente a favor de que os proveedores cobren de acordo a esta cantidad. É certo que en marzo o Goberno presentou unha alternativa conxunta que foi rechazada non só por o Grupo Popular, senón por demais grupos, por iso non saleu adiante. Nos presentamos outra alternativa, coincidindo co Goberno, na presentación nun pleno extraordinario dunha partida con esta cantidade para pagar, entre outras medidas que había para repartir o remanente. Esta vez ven de maneira individual, evidentemente está claro o que votamos, non votamos o conxunto, votamos algo en concreto, que é unha cifra para pagar todos aqueles atrasos, todas aquelas facturas que quedaron pendentes con distintos proveedores de obras e servicios do Concello de Boiro, por lo tanto vamos a votar a favor, nunha situación evidentemente en que fai falta a liquidez para as empresas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Imos a votar a favor da proposta porque, bastante tempo levan esperando os proveedores xa para cobrar estas facturas. Entendo que esta situación hai que tratar de que non se repita, hai que tratar de que os prazos se cumpran e os servicios e as provisións que se lle fagan ao Concello de Boiro por parte dos proveedores, das empresas, sean atendidos no seu pago no momento que corresponda. Insisto, é absolutamente necesario proceder á aprobación desta modificación de crédito e facer fronte a estas facturas nos que xa entendemos que lle toca resolver. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra, segundo turno. Gracias, señor presidente. Ceboiro tamén vai a votar a favor. Entendemos que os proveedores non teñen culpa de que o Goberno non chegara aos arreglos pertinentes para pagarlos no seu momento e, entendemos que sí teñen que cobrar estas cantidades. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Suárez, segundo turno, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente anunciar a abstención do BNG. Son facturas que derivan da xestión do Goberno, unha xestión e uns gastos que fixeron sin unha previsión, sin un orzamento, e xa da outra vez que veo así o punto por separado, así vamos polo mesmo motivo, porque además son facturas que non supoñían un gasto urxente nin inaprazable cando se fixeron o seu desembolso, cando se cometeron as necesidades que había, que supoñen o gasto destas facturas, e entón por ese motivo non se abster. Moitas gracias, señora Suárez.
Segundo turno, señor Dieste. No. No. Muy bien, pues pasamos a votación deste punto número 3. Votos a favor? 16 votos a favor. Moitas gracias, queda aprobado. No? No? Perdón, sí, perdón. 14 votos a favor e 2 de momento 14 votos a favor. Votos en contra? 0. Abstencións? 2. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 4 do orden do día. Aprobación inicial se procede ao ditamen do expediente de modificación de créditos número 28/2021 de créditos extraordinarios por importe de 25.000 euros financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais para o proxecto en clave proxecto integral de educación e igualdade e saúde. Primer turno de intervención. No. Primer turno de intervención. Señor Utiral, ten a palabra. Hola, boas tardes a todos e todas. Bueno, xa recibistedes hai unhas semanas no voso correo o proxecto integral de educación que nace dende o Consello Escolar Municipal. Todas as propostas que se desgranan nel son necesidades que foron xurdindo nese Consello Escolar Municipal. Prácticamente o proxecto está dividido en 3 apartados. O primeiro apartado é o chamado e denominado de igualdade, no que queremos concienciar a cidadanía das desigualdades. É un proxecto que se vai a desarrollar tanto nos CEIPs como nos CIES. Despois hai outro apartado que lle denominamos Mulleres e Literatura nas redes, para dar visibilidade ás mulleres nas redes sociais. Outro dos apartados é o ciclo de escritoras boirenses, no que estamos preparando presentación con escritoras daqui do noso municipio. Outro dos apartados dentro de igualdade é a diversidade sexual e a violencia de xénero, que se vai a desenrolar a través de diferentes obradoiros cos CIES. Outro dos apartados que engloba este proxecto é o proxecto denominado de educación, no que se vai a traballar educación emocional e resolución de conflitos que se vai a desenvolver nos CEIPs a través de teatros que van a elaborar os propios rapaces. Despois outro é os roteiros educativos para chegar e acercar ao patrimonio cultural do noso concello aos nenos dos CEIPs. E outro é educación ambiental, que se vai a impartir tanto en CEIPs como EIS. Se vai a desenvolver biodiversidade, que se vai a traballar con especies exóticas, patrulla, defensa do litoral, árboles senlleiras e especies protegidas. E dentro de educación ambiental tamén vamos a traballar xestión de residuos, as 5 Rs e compostaxe caseira, tanto nos CEIPs como nos IES. E por último, o último apartado é o de saúde. O primeiro que vai a englobar é o benestar emocional, un apartado moi importante que se ten que traballar moito porque a raíz do coronavirus estánse despertando nos nosos rapaces peculiaridades e problemas que antes non se daban. Outro é de higiene bucodental, que se vai a traballar nos CEIPs, e outro é hábitos saudables, que tamén se vai a desarrollar nos CEIPs, que van a ser a través de xogos para que aprendan non solamente os nenos, sino para que transmitan nas familias hábitos saudables de nutrición. Esperamos que, ainda que é un proxecto bastante ambicioso, esperamos desenvolvelo ao largo do curso e esperamos o apoio de todos os membros da corporación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Utiral. El primer turno, señor Dieste. Primeiro. Nos vamos a votar a favor deste punto, porque nace, as propostas son do Consello Escolar, da comunidade educativa no seu conxunto. Evidentemente, supoñemos que son coherentes e son boas e necesarias. Nos vamos a votar a favor de que todo isto sala ben.
Moitas gracias, señor Dieste. Señor Muñiz, ten a palabra. Ben, nos vamos a votar a favor tamén, desde logo, porque, bueno, estamos falando de un proxecto social que pasa por traballar na educación dos nosos pequenos, dos nosos nenos. Estamos actuando na liña da educación, pero tamén da saúde. En un momento no que todos sabemos que concurren unhas circunstancias especiales, en un momento no que temos que ter a sensibilidade, a capacidade de atender estas demandas que, en forma de situacións psicolóxicas derivadas da pandemia, podan afectar os nosos menores, pero tamén de calqueira outro tipo, que podan ser identificadas e tratadas convenientemente. Como decía o señor Dieste, a petición responde a unha conclusión, a un diagnóstico que fai o Consello Escolar, que, como sabemos, está conformado pola comunidade educativa, AMPAs, profesores, etc., e que entendemos que teñen razóns de peso para propoñer levar a cabo un programa educativo e de saúde como que se está a plantexar por parte do Goberno. Logo, por nosa parte, nada que decir máis que felicitalos por identificar os problemas, por facer as propostas, e nos, na parte que nos toca, pois por darlle resposta a esa situación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra, segundo turno. Gracias. Sí, nós tamén vamos a votar que sí. Estamos plenamente de acordo con este punto. Gracias. Moitas gracias, señor García. Señora Torrado, ten a palabra, segundo turno. Sí, bueno, pois, efectivamente, está un resultado da política de participación cidadá. Se levábamos tempo reclamando xa na pasada legislatura e tamén nesta legislatura, e así o trasladábamos no noso programa electoral, de reactivar os consellos sectoriais, en este caso, reactivar o Consello Escolar, precisamente era por iso, por ver as súas propostas. Este traballo realizado no Consello Escolar, donde fai un plan integral para actuar en un público concreto, que son os xóvenes, entre 12 e 18 anos, para tratar aspectos tan importantes para a convivencia social, tan importantes para construir unha sociedade en igualdade, como todos e todas nos aspiramos, pois precisamente froito diso. Cando a xente lle das opcións, mecanismos para poder participar, de aí xurden propostas tan interesantes como a que ven hoxe aquí a este pleno. Se actúa dentro dos centros escolares, se actúa en ese público en concreto que van a ser o futuro do noso concello, que vai a ser o futuro de Boiro, e que creemos que impulsar valores como os que traslada este proxecto, que é fundamental para o futuro do noso concello. Permitídeme, na parte do propio proxecto que trata da igualdade entre mulleres e homes, da diversidade e de traballar aspectos que impliquen o conxunto das persoas do noso concello e, en particular, se interactúe en esta xente moza, e que precisamente, en canto a línea estrategia, en canto ás propostas que se realizan, pois fanse tal cual debe de ser o modo de aplicar este tipo de proxectos, dende a transversalidade, dende a participación, dende a sensibilización e dende o cuidado á diversidade. Por iso creo que este é un proxecto moi importante, que probablemente os resultados do que vaia cuajando nesta xente moza que participe no proxecto, mellor non o veremos en xeitos de forma inmediata, pero que sí o veremos cando estes mozos e estas mozas sexan adultos e convivan nunha sociedade que fagan que Boiro sexa unha sociedade mellor, máis diversa e que sexa moito máis igualitaria. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Dende BNG, evidentemente, imos a votar a favor deste proxecto. Parécenos moi positivo. Ademais, un proxecto que responde ás necesidades da comunidade educativa e que toca, como se dixo xa aquí, pois diferentes ámbitos. Traballan os valores, a igualdade, o respeto, e iso é básico na prevención e, como xa digo, traballalos en edades escolares. E ven agora a pleno a aprobación deste proxecto, que a verdade é moi completo e contempla
varias vertentes, como digo, e incluso nos ven desglosado pois, os axentes que participan no proxecto ou que o imparten. Entón, a miña pregunta é cal foi o procedimento ou os criterios para a selección das persoas que van a participar neste proxecto. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señora Utiral, ten a palabra. Sí, repito. Sí. Cal foi o procedimento ou os criterios a seguir para seleccionar as persoas que van a impartir pois os diferentes temáticas que recolle o proxecto? Bueno, a proposta, algunhas delas foi porque xa chegaran a nós antes de estar elaborando isto, algunha das propostas que están aí xa as chegaran ao Concello, nós o que fixemos é facer o partícipe no Consello Escolar Municipal, que todos se decidira ali. O que sempre prevalecemos, ou intentamos que prevalezca, que sea xente de Boiro, para intentar colaborar e que se coñeza o entorno, e eso foi basicamente o que decidimos, porque as propostas xa estaban moitas en riba da mesa e son xente que xa, algunha, por exemplo, a teatralización, xa é xente que leva traballando anos nos nosos concellos a través das AMPAs e que xa coñecen os nosos nenos, o funcionamento dos centros. Entón, esos son os criterios que se foron elexindo para traballar con estas personas. Moitas gracias, señora Utiral. Señor Dieste, segundo turno de intervención. ¿No? Moi ben, pois pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor. Bien, ahora sí, hora 16. Moi ben. Moitas gracias. Queda aprobado por 16 votos. Pasamos ao punto número 5 do orden do día. A aprobación inicial se procede do ditamen do expediente de modificación de créditos para gastos xerais para habilitar o crédito correspondente á aportación municipal no POS adicional 2/2021 por importe de 167.234,83 euros. Primer turno de intervención. Señor García, primeiro. Señora Torrado. Señora Suárez. E o punto número 5. Primer turno. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, escoítase. Escoítase. Sí. Ben. Nesta modificación de crédito para destinar 167.234,83 euros das arcas do Concello para a obra que iba estaba aprobada no POS da Deputación. Quero recordar que non chegaron os cartos, entón agora o que se pretende é facer a modificación de crédito para facer esta aportación dos 167.000 euros, sí, para así poder rescatar a obra. Bueno, pois parecenos unha cantidade bastante considerable para asumir con fondos propios. Pensamos que se pode volver a presentar no vindeiro POS, porque non é unha obra urxente, e que entendemos que o Concello ten outras necesidades nos que investir estes cartos. E, ademais, é para unha obra da zona do Coído, que eu entendo que a pretensión do Goberno é revitalizar o entorno do Pazo, pero temos que recordar que o Pazo está aí, pero está sen dotar de contido. Os cartos tamén se podían destinar a dotar de contido o Pazo e non caíamos no erro de que sexa unha cidade de cultura 2, porque temos aí ese patrimonio, pero a día de hoxe témolo baleiro. Entón, eu intento negar, consideramos que unhas prioridades serían dotar de contido ese Pazo, saber que usos e que destinos se llevan a dar, e que estes cartos que son de fondos propios, que son do Concello, pois se podían, xa digo, destinar a esas cuestións e, pola contra, esperar que hai pos da Deputación todos os anos para volver a contemplar e a meter esa obra. Entón, por razóns que digo, non imos apoiala e ímonos a estar. Gracias. Moitas gracias, señor Ruiz, ten a palabra. Vamos a ver.
Este proxecto, que ven xa do ano 19, da época de goberno do Partido Popular, e que estaba incluído con fondos propios xa naquele orzamento do ano 19, que nós tuvemos que retirar porque, bueno, por certas circunstancias hubo que destinar ese importe a créditos de non disponibilidade. Nos agora quixámoslo recuperar para o POS adicional deste ano 2021. Un POS da Diputación do ano do 21 que nas súas bases indicaba que como POS adicional ou POS complementario había que presentar obras a lo menos polo 50% do importe total do POS. Estas dúas obras, estes dous proxectos que se presentan, foron este que estamos hoxe aquí, a mellora medioambiental no estuario do río Coroño, e as beirarrúas e servicios de Cespón a Quinteiro. Cando se nos fai indicacións dos cartos que nos corresponden por parte do POS, se nos indica que só podemos facer frente a unha das obras e non ás dúas. Entonces, tomas en ese momento a decisión de levar adiante a obra das beirarrúas de Cespón a Quinteiro e acordamos tamén que a Diputación adicar fondos propios para complementar esa cantidade que restaba do POS adicional, que eran casi 37.000 euros, para sacar adiante tamén este proxecto. Por qué? Porque nos parece moi significativo e singular. Non fai moito, quero recordar que aquí no último pleno falamos da perigosidade que ten ir andando hasta o Pazo por Goiáns, polas circunstancias que se dan na C305 en aquel tramo. Bueno, esta senda peonil conecta de certa maneira o Pazo de Goiáns co casco urbano dunha forma totalmente libre de perigosidade, non? Para nós, parecenos un enclave natural, o do ensenado do río Coroño, turístico e cultural de especial importancia e que temos que poñer en valor. Facémolo con esta obra, complementando en este tramo esta ensenada do río Coroño, e estamos xa traballando en levar a cabo a peatonalización total de todo o enclave. Como digo, parecenos unha zona especial e que queremos actuar o máis rápido posible en ela. Moitas gracias, señor Ruiz. Primer turno, señor Dieste, ten a palabra. Este é o primeiro turno? Sí, este é o primer turno, primeiro. Sí. Vale, empezamos co segundo turno. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, esta proposta este expediente de modificación de crédito entendemos que, visto que a perspectiva coa que habemos, ten xustificación en tanto que se pretende actuar en unha zona que se ven, he de recoñecer que no seu momento non considerei prioritaria. Neste momento teño que decir que pensamos de unha maneira distinta, en tanto que constitúe un elemento dinamizador para o Camiño de Santiago, a orixe no que se está a investir esforzos e diñeiro por parte tanto da Mancomunidade de Municipios Arousa Norte como do propio Concello. Entón, entendemos que é un proxecto que pode constituir un motor un motor turístico que pode supoñer un punto de inflexión a hora da promoción do propio camiño e o que nos propuxemos desde o primeiro día en que estamos no goberno é actuar en todos aqueles tramos que discurren por zonas de máis perigosidade, xa sexan carreteras, estradas ou zonas onde incluso non hai beirarrúas, e ademais facelas discurrir por outros tramos que poñan en valor o noso patrimonio, como é no caso do Pazo de Goiáns. Certo é, coincido ca compañeira do BNG en que urxe buscar uns usos e adxudicar uns usos ao Pazo de Goiáns, poñelo a funcionar, a render. Sin embargo, entendemos que unha acción é complementaria da outra. É certo que
en eso hai que traballar e hai que resolvelo, chegar a un acordo canto antes, poñelo a funcionar, pero esta é unha maneira de empezar a poñer en valor o noso patrimonio e, ademais, facelo non só de cara aos propios habitantes de Boiro, que, por suposto, e en primeiro lugar, senón de cara aos nosos visitantes. Nos estamos a colaborar coa Mancomunidade e coa Asociación do Camiño para modificar todos eses tramos, como digo, no camiño a orixe, para que ofrezan seguridade aos visitantes e, a súa vez, podan disfrutar, coñecer o noso patrimonio cultural, paisaxístico e artístico. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Moitas gracias. Desde Ceboiro tamén vamos a apoiar este proxecto, porque, bueno, o enclave o merece e se con eso conseguimos tamén restar a peligrosidade que ten o acceso ao Pazo, pois mellor que mellor. Entonces, nada, que sí, que o vamos a apoiar. Moitas gracias, señor García. Señora Torrado, ten a palabra, segundo turno de intervención. Bueno, das dúas actuacións que estamos falando, nós xa manifestamos no seu día o noso apoio, e máis, tamén temos que ir cara a traballar na creación das beiras rúas tamén no tramo de Ferreiros, que creo que é algo moi importante, unha bella demanda existente na zona, na parroquia de Cespón, no que levamos un montón de anos insistindo en que esa actuación era prioritaria, e agora se van a cometer as beiras rúas dende San Roque a Quinteiro, pero creemos que é moi importante para a seguridade viaria e para o bo funcionamento desa zona que se acometan tamén as beiras rúas na zona de Ferreiros. En canto do Coído, se poñer en valor unha zona importante do noso concello, con independencia de que, efectivamente, hai un traballo moi importante en torno ao que é a posta en valor e en funcionamento do Pazo de Joiáns, no que, evidentemente, teñen que estar apertas as portas a todos os grupos para que non só facendo propostas, sino tamén implicándose na gestión dese patrimonio cultural tan importante para o noso concello como é o Pazo de Joiáns, pero creemos que unha cousa non quita a outra e que, evidentemente, son actuacións distintas, son actuacións, nunhas estamos falando de un proxecto integral de posta en valor dun patrimonio municipal tan relevante como é o Pazo de Joiáns, e outro é acometer actuacións que teñen que ver máis cos plans de obras e servicios, que é o caso no que estamos tratando aquí. Como dicía, fan falta máis, fan falta mentes, fan falta propostas, e en especial tamén de aqueles cos que efectivamente se comparten posicionamentos políticos máis próximos. Entón, nese sentido, abertos a traballar e, evidentemente, imos a votar estas dúas actuacións porque consideramos que son moi importantes para o noso concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención. Señor Dieste, segundo turno de intervención. Ten a palabra. No, cámara. Perdona. Vamos, aquí hai varias cuestións. Nos, no seu momento, quero recordar que foi metido nun posto adicional o tema do paseo do Coído hasta a Torre de Goiáns. E vos renunciástedes a esa axuda. Creo entender, Se non tuvo que ir un plan de ordenación municipal, que non foi, un plan de obras municipal. Entendo que non se haya avisado naquele momento que era un erro
non facer eso. Evidentemente tenemos eses problemas. O que non entendo por que a Diputación non pos aprobado en pleno por interventores, e todo dille que non lle chegan os cartos para financiar os dous proxectos, tanto os das aceras de Cespón a Quinteiro, quero recordar, que o fraccionaron. Non? E, evidentemente, bueno, que os proxectos tampouco se poden facer a vista que están caducados os permisos. O mellor, eso non é o problema. Os compromisos de medio ambiente, o problema non é ese, os cartos. É que non temos actualizados os permisos de medio ambiente, os permisos de patrimonio, urbanísticos, etcétera, etcétera, que son necesarios para levar os proxectos adiante. Entonces, esa é parte da verdad. O mellor é que a liquidación que me extrañaba a min, que a Diputación, que é un POS é unha partida, primeiro, hai POS, é un POS adicional, que son normalmente fijas, que se aproban, que están visadas por os interventores, con unha disponibilidade de fondos, con unha aprobación, que dixeran que non chegaban os cartos. Claro, cando me poño a revisar o expediente na sede e vexo os plazos dos distintos permisos, resulta que as contas están caducados. Eu creo que lles pido o mínimo de seriedade neste asunto e non só botarlle a culpa a Diputación e a disposición de fondos que non teñen. Iso que máis primeiro me chamaba a atención, porque que digan, bueno, pois subvencións nominativas solicitadas, que recorten, ou proxectos novos que chegan, etcétera, etcétera, non? Era un tema que xa era repetitivo, pois, bueno, e nós, evidentemente, nos temos ganas de que se fagan as aceras de Cespón a Quinteiro, que levamos varios anos reclamando. Por aquela época estaba Fernández Moreda, había un bipartito, Soade Benegán na Diputación, creo que tamén había na Xunta. E, bueno, se expropiou e levamos unha porrada de anos. Non levamos 20 anos, levamos camiño deles, por unha diferencia de 3 ou 4. E, bueno, nós, evidentemente, nos vamos a votar a favor de que se fagan as aceras. Evidentemente, queremos manifestar a mala xestión en estes momentos e a deixadez do goberno por facer caducar ou deixar caducar ou non darse conta deses permisos en eses proxectos tan prioritarios como é o do Coído, que nos empezamos a ala sur-este dos paseos marítimos e fixamos o proxecto, evidentemente que é un proxecto noso do Coído ao Pazo de Goiáns por a beira do estuario do río Coroño. Claro, nos advertimos no ese momento que había opcións para poder levar adiante ese proxecto, non retrasalo, porque evidentemente máis vale pájaro en mano que ciento volando, porque os tempos pasan, veñen crisis, hai recortes, hai cambios de postura, etcétera, etcétera. E despois, evidentemente, nós aí tiñamos un proxecto que quedou feito, non sei se se podría acercar, se non me falla a memoria, 300.000 euros, pode ser menos de 300.000 euros ou pode ser máis de 300.000 euros para reformar, feita por unha arquitecta de Coruña experta en patrimonio moi boa, que eu non conocía, pero recomendada por o propio Administración de Patrimonio para o cumplimento dos requisitos, que era o proxecto do lagar, Antorna do Lagar, como decía Castro, é un proxecto que deixamos, non sei, como igual que o da Capilla, para o Pazo de Goiáns, igual que o proxecto do Coído, ese paseo hasta o Espacio de Goiáns, que nos revitalizamos, todo o estuario quedou revitalizado con distintos parques de distintas maneiras, tirolinas, un parque de aventura, outro parque pequeno para tal, outro parque para ximnasia, etcétera, etcétera, darlle un contido que fomos onde aquela, o paseo que era do final, nadie ese espacio estaba sin explotar, nos iniciamos a explotar, e o noso paso era explotar todo o que sale desde a desembocadura do río Coroño, incluído en torno da playa de Barraña, indo
hacia o noreste e volvendo por o noroeste, do noroeste hacia o Pazo de Beas, culminar esa obra e añadirlle, o que decía, creo que se refería Carlos a ese proxecto, ao mellor, ainda que non o dixo nomeadamente, nós como aquí xa levamos uns cuantos anos e fomos os que temos a partida de nacimiento, o proxecto, e o creamos dese entorno do lagar, con esas escalinatas, as instalacións anexas, a zona jardinada, etcétera, etcétera. Bueno, eu teño que facer valer o noso traballo de futuro que tiñamos, e creo que iba ben canalizado, pero bueno, eu creo que isto realmente o que hai tras desto é que hai que espabilar, non? Porque para facer as obras que xa se aproben, tens que ter todos os permisos. Vale. Nos vamos a votar a favor, nos sopesamos que os veciños de Cespón levan moitísimo tempo esperando, porque vamos, por as terras. A ver, señor Díaz, unha aclaración. Vamos a ver, o tema de Cespón xa está aprobado. Aquí o que vamos a decidir é... Sí. A ver, lle explico. Nos solicitamos no post adicional, que non sabes se cho van a aceptar ou non, o valor de todas as dúas obras serán 556.579,77. Sí, está entendido. A Diputación, no, pero estou contestando a concelleira, a Diputación nos dá para ese post adicional 389.344,94, do cal decidimos por urxencia, por seguridade, porque estamos falando de persoas, ese diñeiro destinalo ás beirarrúas de Cespón a Quinteiro. Que pasa? Desa cantidad sobran unha cantidad de 36.789,30 para o outro proxecto que é a mellora ambiental do estuario do río Coroño. Polo cal, antes de perder ese diñeiro e pola importancia que ten ese proxecto para nós, para facer que o centro urbano estea cerca do Pazo e eliminar esa peligrosidade xente que vayan dando Pazo, decidimos destinar ese diñeiro para cometer esa obra. E como todo, os permisos caducan e se renovan. E o que temos que telo renovado, naturalmente, antes do inicio da obra. Creo que queda aclarado e pasamos á votación. Votos a favor? 14 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 14 votos a favor, 0 en contra e 2 abstencións. Queda aprobado este proxecto. Moi ben, pasamos ao punto número 6 do orden do día. Aprobación inicial se procede do ditame do expediente de modificación de créditos número 34/2021 de crédito extraordinario por importe de 17.000 euros financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais para o suministro de 7 desfibriladores. Primer turno de intervención. Sí, señor Antonio, tenga a palabra. Moitas gracias. Bueno, isto naceu gracias a unha iniciativa dun compañeiro noso de Ceboiro, Miguel Piqueras, que estuvo traballando e realizando varias reunións con os distintos centros educativos, presentando presupuestos para poder instalar estos aparatos que, dito sea de paso, salvan vidas, vale? E unha vez que isto este instalado nos distintos colexios e distintas e outros locales, vale? E que os profesores podan ter a formación correspondientes, estes podan trasladar aos alumnos pois as maniobras de reanimación cardiopulmonar, ¿no? Por si en algún momento pues puderan axudar. Ben, estos desfibriladores, en principio, si todo vai ben e tal, pues serían destinados a Policía Local, a Protección Civil, aos colexios de Santa María do Castro, de Abanqueiro, de Cespón, o Mercado Municipal, o pabellón de Santa Valla, que abarcaría o IES de Barraña, o Colegio de Playa Jardín e o Santa Valla, vale? E tamén se poderían formar sobre unhas 40 personas en RCP, máis no uso de desfibriladores, non?
Bueno, pues, con todo isto, que eu espero que pois todas as formacións políticas nos o apoyen, vale? Entendo que é un tema moi importante tratándose de salud e xa non é a primeira vez que surxe un problema pois de unha parada cardíaca ou de un tema destos. Nada, decir que nos vamos a apoyar esto y nada, gracias. Moitas gracias, señor Antonio. Señora Torres, ten a palabra. Bueno, nos anunciamos o noso voto favorable a esta proposta porque, efectivamente, tendo en conta xa coas actuacións realizadas en outras instalacións municipais pois, e con estas que se inclúen agora nesta proposta que se trae, bueno, pues poderíamos decir que Boiro, o Concello de Boiro, sexa un concello cardioprotexido. E a verdade é que non é pouco decir que unha administración, neste caso unha administración municipal, bueno, pues se tome tan en serio a saúde dos nosos veciños e das nosas veciñas e que, de algún xeito, comenta un plan integral como este de atender prácticamente a todas as instalacións ou polo menos aquelas nas que existe maior número de persoas que podan necesitar, chegado o momento, deste tipo de instalacións ou incluso en servicios tan importantes como pode ser a Policía Municipal e Protección Civil, non? Nós, evidentemente, imos a votar a favor desta cuestión. Nos parece tamén un asunto de vital importancia e que, evidentemente, ten que contar co respaldo de toda a Corporación Municipal. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, dende o MNG tamén imos a votar a favor. O que sí, ao mellor, porque claro, tampouco vin nunca como é o manual de instruccións dun desfibrilador, pero ao mellor non está ao alcance o seu uso, a súa utilización non está ao alcance do coñecemento ou da formación de calquer persoa. E dado que vai a ir a colexios, a centros educativos, pois ao mellor sí que non estaría de mal pois que se fixeran unhas xornadas ou pensar nuns programas de formación por si algunha persoa pois tuvera que utilizalo, pois para que estivera convenientemente preparada, para que se supera como utilizalo e para que dera o resultado que é para a finalidade para o que se compran estes aparatos. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, facer unha pequena explicación. O que se propón é a aprobación do expediente de modificación de crédito por importe de 17.000 euros IVA incluído para a adquisición de 7 desfibriladores, unha proposta que nace do grupo de Ceboiro e que entendemos que debemos corresponder con ela para dotar de este equipo aos CIPs de Santa Baia, o CIP de Cespón, o CIP de Santa María do Castro, o CIP Plurilingüe da Banqueiro, Praza de Abastos, Policía Municipal e Protección Civil. E con respecto ao que acaba de comentar a compañeira, vai incluída tamén nesta partida económica unha formación específica para uso, ainda que, bueno, as indicacións que se me dan é que o uso é bastante sinxelo, bastante autómata, pero, bueno, ainda así, evidentemente, vaise proceder a unha formación tamén para uso. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Bueno, se leo amarillo, vale. Nos, evidentemente, vamos a votar a favor esta proposta presentada polo Goberno, pero que se debe ao traballo de ICB, Iniciativa Cidadá de Boiro. É necesaria, nós creo que votamos en varias ocasións a varias mocións a favor, varias mocións de ICB. Entendo que este importe incluye a caixa tamén, os desfibriladores, a formación, non sei se o mantenimiento e outro tipo de servicios, digo eu, polo precio, que é un pouco excesivo, supoño que debería de incluir, supoño que tamén serán semiautomáticos, os desfibriladores, bueno, eu creo que así se justificaría este importe, no que temos dudas,
acerca deste tipo de variables que poden acompañar o elemento físico que é o desfibrilador, non? Nos vamos a votar, evidentemente, a favor desta proposta, como o fixamos noutras mocións, nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Sí. Muñiz, ten a palabra. Sí, gracias. Imos a votar a favor. Moitas gracias. Segundo turno, ¿no? Pasamos a votación, se vos parece. Moi ben, vamos a votar este punto número 6 do orden do día. Votos a favor? 16 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, a aprobación inicial se procede do ditame do expediente de modificación de créditos número 36/2021 de crédito extraordinario por importe de 276.199,91 euros financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais destinados ao proxecto denominado Renovación dos vestuarios do Polideportivo e Piscina Municipal de Acachada. Moi ben, primer turno de intervención. ¿No? Segundo, pasamos a votación, é o mismo que tratamos. Pasamos a votación deste punto número 7 do orden do día. Votos a favor? 16 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 8 do orden do día, que a aprobación inicial se procede do ditamen do expediente de modificación de créditos número 37/2021 de créditos extraordinarios financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais para a integración das distintas videocámaras de seguridade nun único sistema en circuito pechado de televisión por importe de 16.000 euros. Primer turno de intervención. Señor García, señora Dolores Torrado, señor Ruiz. Señor Ruiz. Primer turno. Ten a palabra. Sí, bueno, é un expediente de modificación de crédito para adoptar cun importe de 16.000 euros a unificación do sistema, a integración das distintas videocámaras de seguridade nun único sistema de vídeo. A adquisición en distintas fases de sistemas de videovigilancia para as forzas e corpos de seguridade nun compendio de distintos mecanismos de grabación e distintas softwares de utilización da información que se nos achega dende esas cámaras que fai incluso necesaria a adquisición dos servicios de algunha empresa para poder facer uso desa información. O que se pretende é un pouco unificar ese sistema de grabación para que sea unha ferramenta máis fácil de utilizar por parte dos corpos de seguridade do Concello e, por outro lado, tamén facilitar a extracción desa información que nos traslada esa ferramenta para poder facer o uso que se estima da mesma, non unificar esas plataformas nunha sola e que sea máis fácil o uso da mesma. Moitas gracias, señor Ruiz. Primer turno, señor Dieste. Nos vamos a votar a favor. Nos, fomos o equipo de goberno que por primeira vez puxo cámaras no polígono industrial, creo que foron en 2 fases, non? Gracias á axuda da Xunta para as axudas aos polígonos industriales, entre as cales, unha partida de Sinabria, creo que na primeira fase, non sei se foron 19 ou 14 cámaras, creo que foron 19, en unha segunda fase non sei se foron 9 ou 10, creo que colocamos entre 24 e 28 cámaras que foron supervisadas dunha maneira, creemos nós porque tiña que ser supervisadas. Habíamos sufrido unhas advertencias por estes grupos que hai que defenden a libertad en extremis, que non poderían vivir en Londres, evidentemente, poderían vivir a outro lado, ni nos países nórdicos tampouco poderían vivir, porque son países de libertades, pero a libertad non está encontrada que a disciplina e o bo comportamento na calle. E, pareceme ben que se recurra a un método de unificación. Nos habíamos deixado tanto hardware e software, cámaras con zoom, etc. E, nos vamos a votar a favor. Se intenta mellorar, centralizar a información, sacarlle proveito e intentar reducir un problema que temos no polígono industrial. Non hai moitos meses que os empresarios, se se pode mellorar, que nunca pouco, porque o ladrón ten a ventaja, sempre, se se pode mellorar nese sentido, dámoslle para adiante. Moitas gracias, señor Dieste. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, íbamos a votar a favor. Moitas gracias. Señor García, segundo turno.
Sí, moitas gracias. Nós tamén vamos a votar a favor. Todo o que sea incrementar a seguridade, pois nos parece correcto. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, non? Pasamos á votación do punto número 8 do orden do día. Votos a favor? 16 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 9 do orde do día, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o anteproxecto de lei de mellora da xestión do ciclo da agua. Primer turno. Señora Torrado. Señora Carlos. Señor Carlos Ansoar, ten a palabra. Sí. Ben, dicir que este anteproxecto de lei é da Xunta. Como o seu propio nombre indica, pretende ser a mellora do ciclo da auga e, ante isto, hai que dicir que hasta este anteproxecto Galiza non tiña elaborado ningún plan de xestión integral do ciclo da auga dentro do ámbito das competencias galegas. Nin sequer está cumprindo a Xunta coas obrigas legais cando no 2010 se aprobou a Lei de Augas. Desde entón non está elaborado nin o Plan Xeral de Abastecemento nin o Plan Xeral de Saneamento. Van alá 11 anos. Falando de competencias, tamén hai que dicir que nos últimos 12 anos a Xunta tampouco fixo nada para asumir maior número de competencias, porque hai que lembrar que as competencias hidrolóxicas só afectan a Bacia, Galicia e a Costa. Todo o interior é competencia estatal. Co cal non é por capricho, pero é que faría falta pois o que demandamos, un proxecto realmente integral, entender pois Galiza como un conxunto e tratar de arreglar as cousas como debera de ser, como un conxunto. Dicir tamén que estamos pendentes de sancións da Unión Europea pola falta de saneamento das rías, que no 2013 a Xunta asina coa CEGAMP o Pacto Local da Auga, que sigue tamén sin cumprirse. Eso sí, a Xunta pon impostos e tasas e obrigas aos concellos, eso non falta. Tamén dicir que o fracaso de Augas de Galiza canto a depuración fai que a Xunta pretenda devolver competencias aos concellos e aqueles concellos que non acepten, pois hasta se verán fora de investimentos en obras hidráulicas. Nos, evidentemente, imos facer unha emenda á totalidade porque consideramos que isto representa un aumento na carga fiscal para os concellos, para as entidades que xestionan as augas e indirectamente para os usuarios domésticos. Isto ven despois é o que se chama ahora tamén a sogama da auga de 2019, que xa pretenderon facer aquelo dos pozos e aquela historia. En segundo lugar, porque estamos en contra deste anteproxecto, porque derivan aos concellos e ás deputacións obrigas e competencias que realmente pertencen á Xunta. Dicir que tamén perxudica, e aquí está Boiro implicado, perxudica os concellos de menos de 20.000 habitantes. E tamén lembrar que nos últimos anos a Xunta estuvo recibindo fondos europeos para saneamento e depuración. E, non falla, foron distribuídos de forma arbitraria, sin ninguna planificación, ningún criterio de investimento. Remato. Foi presentado no verán, as emendas abríronse estando de vacacións, e hai cousas tan básicas como, dentro do plan integral, non contar ca reutilización das augas depuradas. Si realmente hai un interese en arreglar a xestión da mellora do ciclo da auga, propoñemos que se volvan a reunir con todos os actores en este asunto, serían entidades locales, comunidades de augas, empresas, movimentos ecologistas, e que volvan a empezar desde o principio. Grazas. Muchas gracias, señor Carlos Ansoar. Señor Ruiz, primer turno. Sí, indicar simplemente que desde o noso grupo vamos votar a favor desta moción. Muchas gracias.
Señor Díaz, ten a palabra, sí, primer turno. Bueno, non xa vamos a decir que vamos a votar en contra. Vamos a ver, o que non se pode basear o BNG de argumentos que non se sustan á verdades a medias, e outras que son directamente falsos. Vamos a ver, é un non polo non, de sempre, do BNG. Creo que tamén se podría desconvencer as diputacións, como a da Coruña, que, bueno, sigan a senda Diputación de Ourense e tamén axuden aos concellos. En calquera caso, meto máis o micro. Meto máis na boca ou, digo eu, non sei, que a capacidade do micro. Acerco máis. É de contacto. Como os dos cantantes. Por qué? Sempre tuven aí, eu non movín. Bueno, entonces, a mentira é que a Xunta derive nos concellos as súas obrigas, porque as competencias en materia de aguas, de saneamento, a Xunta non ten esas competencias para obligarlle, agora vai, vai aos concellos. Está na lei de régimen de bases locales, que é moi antigua, a lei do 97, o sea, de 1985, a lei, a lei do 97, lei 5 da Administración Local de Galicia. Vostedes tiveron a oportunidade tamén de emendala, porque estiveron 4 anos no goberno, no que non fixeron absolutamente nada por este tema. Usted mesmo reconoceu que o único que fixo algo foi a Xunta no ano 2010. De 2010, por cuestión de 2005 ao 2009, tarde das eleccións en junio, bueno, evidente, vos non fixestedes nada. 4 anos, evidentemente, por eso vos votaron os galegos a primeira de cambio. Bueno, ese é o primeiro erro. A pesar de non ter competencia neste ámbito, a Xunta presta apoio económico e técnico aos concellos. Executa obras ou dá subvencións para que as fagan. Eles o concede numerosas axudas. Eu solicitamos 2 axudas para arreglar o depósito de agua que hai aí no Beiro de Arriba, foron concedidas, solicitamos máis axudas. Para eso. Se nos referimos ao ciclo de agua, que é o ciclo de suministro de agua potable, o suministro tamén, o de alcantarillado, e todo eso, desde a época do bipartito, que estaba o alcalde señor Deira, a Xunta colaborou no Concello de Mira, as 2 fases do plan do Río Coruño, inverteu a Xunta aí, perto de 1 millón de euros entre as 2 fases. O tanque de tormentas, que o inauguramos nós, claro que foi xestionado e forma parte do plan de saneamento de Ría de Arousa para Boiro, que constaba de máis de 5 millóns de euros, está aí, con capacidade, non sei se 5.000 toneladas, tamén. Este paseo do Río Coroño, que o importante vai por debaixo, con tubos de 1 metro, para unha población de 9.000 habitantes, que recolle todas as aguas na súa parte baixa, tamén, con máis de 1 millón de euros, creo. Os tanques de tormentas, de Esteiro, completamente novo, o de Subuqueiro, etc. Foron casi, por as miñas contas, que algo me queda atrás, quedou o tema do coido, por arreglar, un tema en Escarabote, que non chega de todo, creo que nin os 800.000 euros, aí estuvo a Xunta. Fixo Ribeira, fixo Pobra, e agora está destinando os cartos a un concello de BNG, que é Rianxo. Por lo tanto, aí están as axudas. Se usted considera que non se fixo nada no tema do plan de saneamento de Ría de Arousa, entendo a súa sordidez ou sordeira que ten. É mentira que o anteproxecto leva aparellada a creación de tasas e o incremento de tarifas. En terceiro lugar, non é unha decisión unilateral da Xunta, porque é un modelo de adhesión a este novo modelo de xestión, valga a redundancia, non? Perfectamente regulado, e que eu coñecín como alcalde e aprobamos a opción do presidente da FEGAN a la poste daquela, o alcalde do Barco de Valdeorras, un gran alcalde, que era presidente da FEGAN,
donde nos pedía o apoio para regular este ciclo de agua. É mentira que a Xunta faga en materia de aguas unha política clientelar, todo o contrario. Se fai donde máis necesario en xente, por exemplo, concellos que non son do Partido Popular, como Viveiro, Pontedeume, Rianxo, Vila García de Arousa, Pontevedra, etc., se está actuando. Vila García, creo que xo dixen, sí, e despois, tamén é significativo, cal é o cobro político dos 28 concellos nas que a Xunta está a xestionar as depuradoras municipais. Mire, Ribadeo, Pontevedra, Nigrán, Gondomar, Baiona, a Pobra, aí non está o Partido Popular, está xestionando. Non entendo se está... É mentira que a elaboración da lei non responda a un procedimento transparente e participativo. Xa dixemos, houve propostas na FEGAN, se nos pideu aos alcaldes, eu formaba parte daquela non da directiva, pero formaba parte da FEGAN como vocal, e vale, e basease, e adoptouse un acordo, a maioría dos concellos que ali presentes eran do PSOE e do BNG, eu estaba ao meu lado, recordo que estaba a alcaldesa do PSOE de Cambados, e despois o proxecto de lei basease nas peculiaridades de Galicia, en o coñecemento pormenorizado dos problemas, non no contrario, como din vostedes. Unha das peculiaridades é a propia dimensión dos concellos, claro, que se apoia finca pé, pero máis é todo o contrario que di usted. O que máis se apoia a ter especial consideración son os concellos de menos de 20.000 habitantes. Vale. As redes de saneamento de agua, que son moi antiguas, o vivimos en Boiro, que pasamos da época da Uralita nas calles, que había 11 ou 12 kilómetros, a unha época de modernización, con unhas tuberías de suministro de agua que reúnen todos os requisitos sanitarios. Entón, isto nos o fixamos, queda un pouco en Cabo de Cruz, non sei se queda algo máis en Boiro, porque hai que escañar moito, e sempre te contas algunha sorpresa, e son necesarias a actualización. Hai moitas pérdidas de agua. E en Boiro tuvemos moitísimas perdas de agua, sobre todo no tramo de Boiro, desde aquí, desde o semáforo, hasta Cabo de Cruz. Había 2, 3 roturas por semana. No Boiro de arriba tamén había, na parte baixa. Bueno, no Boiro de arriba aquelas veces era un río, chegando abaixo cerca do cruce que sale a carretera xeral. Entonces, hai que renovar. E faise uso, porque temos uns custos de pérdidas aí. Pérdidas de hasta 20, 30, 40% en algúns concellos. Entonces, temos que habilitar unha lei de aguas que, evidentemente, podese tardar, pero hai que acadar financiación. Eu creo que ahora nos Next Generation tamén vai haber financiación para isto, e hai que aproveitar as oportunidades, non? Isto implica a realización de grandes investimentos. E iso a Xunta vai estar aí, como xa estuvo sempre. Contei o caso específico de Boiro. Como o noso goberno é máis co anterior goberno dos últimos 4 anos do bipartito que gobernou o Concello de Boiro, non? A metade das depuradoras que están xestionadas por concellos teñen deficiencias no seu funcionamento. Evidentemente, a depuradora de Boiro, pois, eu creo que foi inaugurada, empezouse no ano 1992 e foi inaugurada no ano 1994, vámola aguantando como podemos. A verdade é que saleu bastante duriña ainda o que é a parte física de hormigonado, non? Pois, bueno, o toque máis metálico vai se deteriorando, temos que facer reformas, está xestionada por Espiña e Delfín, creo. En aquel momento se sigue ainda xestionada, creo que non. E, bueno, en eso se vai axudar. A Xunta, para seguir axudando os concellos e a Diputación, xa o dixen, ten obriga de apoiar os concellos no desenvolvemento das súas competencias, especialmente os de menos de 20.000 habitantes. E por que os de menos de 20.000 habitantes? Porque a Xunta non pode incumplir a lei. E o di así a lei reguladora da base do régimen xa local, no ano 1985. Por lo tanto, oye, hai que cumplir a lei, hai que conocela para poder falar, escribir. Porque
que eso de non por un non, pues, bueno, pues, está moi ben, pero non soluciona os problemas. O mellor é ir de verdad por diante. E pouco máis teño que decir con estas 4 palabras. Entonces intentaremos, eu creo, disposto que como se gestionan as depuradoras, as axudas que se fixeron aos distintos concellos que relacionei en esas 2 variables, demostra que hai equidade, hai igualdade, porque o que interesa, o exemplo foi este concello, gobernado por mi partido foi apoiado, non? Por a xunta gobernada por o Partido Popular. Nós, evidentemente, non estamos a favor deste cesto de partes que non se xustan á verdade, vamos a votar en contra, evidentemente. Moitas gracias, señor Dieste. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moitas gracias, presidente. Bueno, nos estuvemos pois tratando de recabar información sobre este anteproxecto de lei e o que supón. Recoñecemos que a estas alturas creo que se fai necesario chegar a ler a letra pequena porque hai certa contradición. Por unha parte, da Xunta de Galicia fálase de que o obxectivo da lei é minorar os custes de depuración, minorar os custes dos pozos de bombeo, que supoñen prácticamente pois, un 40% do custe da factura da electricidade nos concellos, e pretenden facelo a través da separación das aguas pluviales pois das aguas fecales, non? Que os concellos acometan estas actuacións para conseguir eficiencia en ese sentido, non? Por outra parte, temos esta argumentación do BNG que entra, de alguna maneira, en colisión pois, con ese espírito que, dende a Xunta, din que ten este anteproxecto de lei. Bueno, se non lo permitides, ímonos a abster, porque consideramos que temos que, como decía, ler a letra pequena e ver con maior detalle realmente cales son as consecuencias deste anteproxecto de lei ou da lei na que derive no caso de que saia adiante como se prevé que sairá. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Torrado, señora Ansuar, ten a palabra. Sí, bueno, eu falaba a nivel de Galiza. Vostede pon, señor Díaz, vostede pon os exemplos todos referente a Boiro. Si imos así, eu tamén lle podo dicir, Ribeira ten a depuración, fai a depuradora de fai, que, 3 anos, 4 anos. Estuvo un municipio de casi 30.000 habitantes toda a vida votando porquería a ría. Iso é, pois, gran xestión. Entón podemos presumir, se queremos presumir así puntualmente de cousas, tamén, iso é para presumir. E quen di iso di outros sitios. Ribeira, o 8º, non sei que será agora, o 8º ou 9º Concello Galego. Lembre a multa da Unión Europea. A ría sin sanear. Repito, díxeno antes. En este anteproxecto preténdese meter un canon por tratar a auga de chuvia. Gran xestión. E fala de peculiaridades. Pois precisamente por eso. Cando hai peculiaridades, por eso é preciso poñer baremos e criterios. Non é gobernar a dedo para os amigos e gobernar así. Agora toca facer isto. O señor Feijóo pasou por ser conselleiro de política territorial, non lle serviu de moito. Nunca dá visto o país como un ente, como unha cousa integral para facer as cousas. Seguimos así, funcionando desta maneira, tamén 3 aeroportos, cousas así. He visto. Grazas. Moitas gracias, señora Suar. Señor Dieste, segundo turno. Non. Pasamos a votación deste punto número 9 do orden do día. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra. Abstencións 1. 8 votos a favor, 6 en contra e unha abstención, polo cal queda aprobado este punto. Sí, 8. Bueno, 7, claro, 7. Sí, vale. Sí.
Sí, votou a favor 9, sí. 9 votos a favor, 6 en contra e... No, estaba ben, porque xa estuvo Carlos, está ben. Entonces, 8 a favor, 6 e unha abstención. Claro. Claro. Ah, 9 a favor, sí. Vale, 9 a favor, 6, vale. Perdona, repite. Sí, votou a favor. Sí. E unha abstención, sí, vale. É que os tardes están separados, é verdad que... Moi ben, queda aprobado por 9 votos. Punto número 10 da orden do día, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a presencia da opción do galego nos contidos televisivos. Primer turno. Dar unha emenda a esta moción. O secretario, como procedemos? Eu teño aquí o texto. Gracias, señor alcalde. Segundo o reglamento, tal e como temos, as emendas hai que presentarlas antes, debatilas e votalas. Non obstante, o regulamento, digamos, ten algúns valeiros. Eu vou comentar cal é a miña opinión. A emenda pode aceptarse ou non, pero o normal, digo, sobre todo por outra normativa que non é a local, pero xa falamos en tema de Congreso de Deputados e Senado, na presentación, digo, de propostas, normalmente o propoñente pode retirar a moción ou solicitar, moitas veces, que non se vote esa opción, senón presentar unha moción alternativa. Entón, digo, como aquí non hai nada no regulamento orgánico, non vexo problema en que se vote, pero digo que unha laguna que ten aquí o regulamento orgánico, que debería, neste caso, regularse, se cando un fai unha proposta, un pode presentar unha emenda á mesma ou non. Pero, bueno, neste caso, entendo que procede perfectamente, o sea que o tema é, primeiro, debatir a emenda e votala. Pois vamos a... Aquí tradicionalmente se suele facer... Vale, vamos a discutir a emenda e votamos a emenda. Entonces, si os parece, damos de... Alcalde, vai ya pasando por aí. Como fixemos. Eu leo a emenda baseada, sobre todo, nunha proposición de lei aprobada polo Pleno do Parlamento de Galicia, aprobada por os 74 diputados presentes, o sea, todo o Parlamento da Xunta de Galicia, Parlamento Gallego, perdón, mellor dito, no que se, incorporaron tanto as propostas do PP como as dos distintos grupos, se chegou a un acuerdo por unanimidade, o que chegou tamén o grupo do BNG. E nós o que queríamos no sentido de presentar a seguinte emenda transaccional. Vale? O Pleno do Concello de Boira acorda aderirse á proposición non de lei aprobada polo Pleno do Parlamento de Galicia, por lo tanto, polo BNG, que está dentro dos 74, que a veces a semántica para algúns grupos é a semántica, a proposición de non de lei aprobada por Pleno do Parlamento de Galicia o 12 de maio de 2021 para unha mellor difusión do programa infantil e da mocidade en galego. Notificar este acordo á Secretaría de Estado de Telecomunicacións e á Axenda Digital da Vicepresidencia de Asuntos Económicos, así como a Dirección Xeral da Rede de Radio e Televisión de Galicia. Este texto foi publicado no BOP número 126 do 21 de abril de 2021. Foi mellorado polo Grupo Municipal do Partido Popular e os demais grupos. Vale. E o texto aprobado é o seguinte. Vou ir resumindo, non vou ler todo porque é moi extenso, pero
primeiro, que a Corporación da Radio e Televisión de Galicia aumente a oferta en galego destinada á infancia e mocidade a través do reforzo e a promoción das 4 canles digitais Xabarín, coas que conta a Compañía da Radio e Televisión de Galicia. A señal sería distribuído a través dos paquetes básicos, tecnoloxía móvil, ADSL, satélite, programación dirixida a público infantil, juvenil, apps, con programas e xogos co fin de garantir nesta canle en galego, a presencia de contidos atractivos, de éxito, etc. etc. Segundo, que se aprobou, por 74 votos, é reclamar do Goberno de España que dentro do marco das súas competencias, aquí todo o mundo se está movendo. Eu sigo, non? Bueno. Bueno, estos son os tempos que corren, as institucións son as institucións. E os ombligos son os ombligos, non é? Reclamar do Goberno de España que dentro do marco das súas competencias promova as medidas precisas para que a Corporación de Radio e Televisión Española emita todos os seus contidos en galego, especificamente para infantil e juvenil, instar ao Goberno español a impulsar o cumprimento do contido dos artigos do anteproxecto de Lei Xeral de Comunicación Audiovisual onde se recolle a pluralidade lingüística como principio básico. Vale? Tanto en contidos, é un principio básico, claro, da pluralidade lingüística, contidos, porcentaxes mínimas en galego, en castelán, as dobraxes, a lexendaxe, as audiodescripcións, bueno, esténdese aquí nun montón de plataformas de televisión, etc. Cuarto, así mesmo o Parlamento insta ao Goberno galego a chegar a acordos con outras administracións e empresas co fin de garantir a opción dobrada da lexenda en galego en todas as plataformas digitais de televisión, así como impulsar o avance das accións necesarias para a recepción mutua da TVG e RTP en Galicia e Portugal, non só nas nosas terras, sino máis alá das nosas fronteras e a carón dos nosos veciños, según contempla e seguindo os criterios da Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias, non? Con técnicas económicas, de tecido productivo, publicitario, e de simetría no alcance das audiencias, que tamén é importante. E a programación infantil segue ocupando unha parte significativa das emisións, da segunda canle da Televisión de Galicia en unhas franxas mañá, mediodía e tarde, compatible cos horarios escolares. A Galega 2 ofrece 7 horas de animación diarias de luns a venres, repartidas en 3 bloques diferenciados, almorzo, xantar e merenda, tendo en conta esa variable da asistencia escolar, e durante as fins de semana concéntrase a oferta no horario matinal. Representa esta programación máis de 1.600 horas anuais. Bueno, aí están os bolechas no cole, o Braulio Youtuber, e series galegas como as aventuras de Minchi ou Tutu, e todos os contidos están accesibles tanto a través da web da Compañía de Radio e Televisión de Galicia, nas apps, o sea, na aplicación móvil do Xabarín, na canle Xabarín TV da app da Compañía de Radio e Televisión de Galicia. Eu creo que isto é o que se aprobou no Parlamento de Galicia en instancias superiores, todos os grupos, os nosos representantes que máis están arriba no foro autonómico. Eu creo que este debía de ser o acordo do Concello de Boiro, que debía de ser coherente co do Parlamento de Galicia e de todos os grupos que compoñen o Parlamento de Galicia. Muchas gracias. Damos ya palabra ao secretario. Sí, ben, gracias, señor alcalde. Aquí para aclarar, a ver, eu o que teño aquí o borrador do texto, son 5 liñas, din que é unha emenda transaccional. Eu o que quería saber era exactamente que o que se está a votar. Se na proposta de resolución este párrafo sustitúe o párrafo do... Vale, pois nada. Podo falar? Sí, Vale. Como fomos o grupo que presentou a moción,
eu quero dicir que non imos a votar a favor da emenda que presenta o Partido Popular, porque a moción presenta o BNG en nome da mesa, a mesa é quen realmente traballou e elaborou esa moción e vamos a ser fiéis ao que recolle a mesa na súa moción. Gracias. Moitas gracias. Vamos a votar entonces a emenda. Votos a favor da emenda. 7 votos a favor. En contra? 8 en contra. Abstencións e unha abstención. 7 a favor, 8 en contra, unha abstención, polo cal queda denegada a emenda. Pasamos entonces a ese punto número 10 en primer turno. Moitas gracias. Señor Rodríguez, señor Antonio, señora Dores, sí, ten a palabra. Bueno, pois efectivamente entendendo que un axente normalizador do idioma, pois evidentemente son as canles de televisión, todos os contidos audiovisuais, e iso afecta en especial normalmente aos pequenos da casa, tamén incluso a hora de socializar un idioma. Por iso eu normalizar o emprego da lingua galega en todos os ámbitos, a dar contidos tanto informativos como de entretemento, como especialmente para a nosa cativada en galego, pois efectivamente permite normalizar o uso do noso idioma no noso país. Non. En especial, como xa apuntaba aquí a compañeira, é unha iniciativa que xorde da Mesa pola Normalización Lingüística, unha iniciativa que xorde dunha asociación que leva moitos e moitos anos traballando a prol da dinamización e da normalización da nosa lingua en todos os ámbitos da sociedade e que, por suposto, vai a contar co noso apoio. Esta moción é dentro dun ámbito galego, no que afecta ao conxunto da poboación galega, pero tamén aproveito a introducir tamén algúns aspectos nos que estamos tamén traballando dende a área de lingua do noso Concello, pois para precisamente en coordinación con todo este tipo de iniciativas que podan xurder, pois fagan o emprego da lingua galega pois o máis normalizado e o máis incluído no noso día a día. Así pois, estamos xa nestes 15 días que leva ao fronte da responsabilidade no tema de lingua, impulsar o que é incorporar ao Concello de Boiro na rede apego, que tamén, efectivamente, é unha rede específica no que traballamos coa xente máis miúda, cos nenos e cas nenas do noso Concello. Ademais, foron propostas xurdidas por varios grupos desta corporación municipal e o cal queremos tamén impulsar dende o goberno municipal. Outra proposta tamén na que xa estamos traballando en elaborar ese mapeo de sinalización que aínda a día de hoxe figura en castelán, cando a propia Lei de Normalización Lingüística claramente indica que debe de ser en galego tanto a toponimia como incluso tamén no desenvolvemento das accións do propio mobiliario público municipal ou ben a elaboración dunha ordenanza reguladora do emprego da lingua galega no noso Concello. Digo estas cuestións porque creo que veñen ao conto da proposta que trasladan os compañeiros e compañeiras do BNG e que creo que é importante contextualizar o traballo que se fai no ámbito municipal con outro tipo de traballo que se poda desenvolver no ámbito galego. Por suposto que van a contar co apoio do noso grupo e tamén coa implicación do emprego e do impulso do noso idioma tamén no ámbito das políticas municipais a prol da igualdade e a prol da igualdade da nosa lingua no noso Concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, primer turno de intervención. Perdón, Carlos. Señor Carlos Ansuar, ten a palabra.
Bueno, eu lembro, cando tiña os críos pequenos, de que vían os DVDs de películas, era a tecnoloxía que había por entón, e ver que os idiomas que estaban permitidos era o castelán, evidentemente, castelán, inglés e catalán. Moitos tamén, hasta estaba o euskera. O galego non aparecía por ningures. Evidentemente, vían esas películas, non sei se iba a prohibir, pero que menos que unha cultura de seu, teñamos un idioma hasta en eso, que poda haber esa opción de poder ver en contidos no idioma propio de Galiza. Hoxe en día, cas tecnoloxías que hai, non sería nada difícil poder ter esa opción. Entón, por eso presentamos e secundamos esta moción da mesa, e así como triunfou a iniciativa Xabarín, pois tamén isto sería convinte. Non só é que está dirixido, non é o que decía o señor Díaz, só na televisión de Galiza, é que é, por exemplo, na televisión do Estado, é nas outras plataformas audiovisuais. Quer decir, é un respeto que já hai que ter a unha lingua oficial e que, insisto, ca tecnoloxía que hai, supoñemos que non sería nada complicado. Grazas. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. ¿No? ¿No? Señora Torrado, segunda. ¿No? Vale, pues pasamos a votación deste... sí, perdón, segundo turno. No. Implicable dentro da nosa autonomía, dentro das nosas competencias, que o Estado, ben decimos aquí, que todos os grupos ten que mellorar en base a esa lei de proporcionalidade, de defensa, de implantación cos medios necesarios do idioma galego en Galicia. Eu tamén tuve dous fillos, señor Carlos Sansoar. Un ten 28 anos e outro 26. E naceron co Xabarín. Non sei. E creo que foi a máis o tema. En canto á televisión do Estado, gustaríame ver esa televisión. Sería simpática. Con tantos idiomas, 4 telediarios en distintos idiomas, 4 series en distintos idiomas. O sea, é que a semántica é a leche. Estamos vivindo uns tempos dunha cantidad de semánticas e utilización do lenguaje tan singulares que nos vamos a volver todos tontos. Pero, bueno, alá cada un. Nos vamos a votar en contra e a favor do Parlamento de Galicia. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 10. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra, polo cal queda aprobado este punto número 10. Bueno, actividade de control, dar conta das resolucións da alcaldía e rogos e preguntas. Moi ben, boas noites, damos finalizado. Rogos e preguntas. Señor García, ten a palabra. No, perdone, señor García, levanto a man primeiro. Perdón. Nos fixemos queixas, joder. Non lle dou. E, bueno, o rogo é o seguinte. A ver se podíamos dotar de camillas plegables de primeiros auxilios a todos os campos de fútbol. Estas camillas que son para cando unha persona, un xogador, se lesiona, non? E poder trasladarlo do campo ao vestuario, porque me comentan que en algúns casos tuveron que desmontar algunha porta para trasladar a un lesionado. Tamén me comentan que as camillas que teñen un custo moi, bueno, que non é moi caro, non? Que son sobre 100 euros. E entón, máis que nada, é para non mancar máis ao propio lesionado para chegar tal, que non o leven ao lombo, que vamos. Entón, me dicen que, bueno, nos dá gracia, pero sí é importante, Concho.
Bueno, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio García. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, vale. Un rogo e unha pregunta. El rogo é para a señora primeira teniente alcalde. Doña Dores, mire, ahora que usted forma parte do goberno, que exixía tanto a función que funcionara o portal de transparencia, a ver se é posible facer cumplir a lei e que figuren os soldos que cobramos os concelleiros, os distintos dedicacións exclusivas, ademais, porque ainda siguen as do anterior legislatura colgadas. As de actual non hai nada e creo que os veciños teñen dereito a coñeceras. Incluso que cobramos todos os concelleiros por asistencia aos distintos órganos colexiados. Entón, a ver se é posible actualizar eso. Creo que non é un traballo demasiado complicado. E a pregunta é para... Despois, surxe a raíz deste pleno, do post adicional do tema do coído. Aquí, meu compañeiro Juan José preguntou se estaban os permisos de medio ambiente e de patrimonio en vigor. Eu entendín, fixo usted, me deu a entender que non estaban en vigor. Me pareceu, por eso que quería saber. Me pareceu, entonces, se non estuveran en vigor, a pregunta é para o señor secretario, porque se pode tramitar esta modificación do post adicional se non están os permisos en vigor para realizar o proxecto. E se non se podera tramitar, sería importante que informara a maior brevedade posible ao señor alcalde para non perder esos cartos e presentar un proxecto alternativo. Nada máis, moitas gracias. Bien, ten a palabra. Non pode haber, pero vaille contestar o compañeiro Raúl, que leva a Administración Xeral e que é competencia desa área. Ten vostede razón. E vou a dar, pero vamos a especificar. Efectivamente, na Lei 19/2013, se non me equivoco, teñen que aparecer unha serie de cuestións no portal de transparencia, un portal que a día de hoxe ten dificultades na escalabilidade e na interoperabilidade, pero sí que fixemos foi relativas melloras, e seguimos mellorando, na sede electrónica, portal de transparencia e páxina web. Na páxina web chegamos a especificar a axenda do alcalde. Con todo estou detallando e respondendo que estamos traballando xa en solucionar e en subir determinadas cuestións que esta mesma lei, a 19/2013, fai mención, como, por exemplo, normativa urbanística, ordenanzas municipais, as subvencións, efectivamente, as retribucións dos cargos políticos e a declaración de bens. Moitas gracias, señor. Sí, eu, con respecto á pregunta, eu non fixen referencia aos permisos, fixo o señor alcalde. Polo que a min me consta, o último que faltaba era algo de patrimonio, que se solventou nos últimos meses. Había que dar un paso a uns muros que había medio caídos, e aí é onde patrimonio poñía algún tipo de problemas a hora de salvar eses muros. Eso resolveuse técnicamente no proxecto. O señor alcalde o que fixo referencia foi a que se algún dos permisos se atopaba a día de hoxe caducado, que había que renovalo. A min, como digo, o que me consta é que o último que faltaba era o de patrimonio e iso está resolto xa. E en cuanto á pregunta de levar a cabo o proxecto ou non, entendo que o que se está a aprobar é o financiamento do proxecto, independentemente dos permisos que fagan falta. Igual que pasa con outros proxectos que se levan a cabo, aprobas o financiamento, despois solicítanse os permisos que fagan falta para levar a cabo a obra e, por último, licítase e ejecútase a obra. Entendo, a non ser que me corrija o señor secretario, entendo que é así. O que se está a aprobar hoxe é o financiamento da obra, independentemente de se conta ou non cos permisos correspondentes. Perfecto, pois moi ben. Nada, se ten que contestar por escrito, punto. Moitas gracias, boas noites.